ensaio era a súa obra. Ademais de ser traducida a varias linguas, foi obxecto de estudo en diversas universidades europeas. En abril de 2010 anunciou a súa retirada de profesión profesional, retomando a súa carreira de profesor de secundaria. Hoxe está connosco para falarnos da súa obra Tic-Tac, galardoada co Premio de Crítica Española, e cualificada por Basilio Rosado como unha das mellores novelas de literatura galega. Pero Xosé de Toro ten outras máis obras, outras moitas obras, como pode ser Polaroid, Círculo da Montaña dos Ollos, onde volve a aparecer Ramos, dos personaxes de Tic-Tac, con calzados dobles narrativa, Unha rosa en teatro, ou Morgún en literatura juvenil, además de textos ensaísticos e autos con poeta. A finais dos 90 publicou en internet Botella Oma, un diario de aforismos e o teatro en retrospectiva pode considerarse o primeiro grau de escrito do lingua galega. Xamos. Para vos, un pouco de memoria sobre este libro, Tic-Tac, que xa hai desde 20 anos, que se foi publicado non nacerá de vos. Hai 20 anos que foi publicado, de maneira que vos pensade que probablemente empecé a escribir 2 anos antes. Así que xa hai desde 22 anos desde que me puxen a decir vou facer máis ou menos este libro. Tic-Tac é un libro extraño, raro, difícil de situar. Fora non ten xénero. Quero dicir, a vos damos a ler un libro e dimos, este é un libro de contos, este é unha novela, este é un libro de poemas. Ben, que cousa é Tic-Tac? Pois é malo de dicir. É un libro de contos? Non é exactamente. Pois unhas cousas relacionanse coas outras. É unha novela? Tampouco é exactamente unha novela. Os críticos dixeron que era unha novela. A mí parece ben. Pero é unha novela? Non sei. Ser é un libro, chamamos de libro. É un libro que ten, por un lado, eu digo que como, sabedes como son as caixas de galletas Cuétara, que as abres de surtido Cuétara e hai unhas de unha maneira e outras de outra, non? Pois, de alguna maneira, é un libro que responde a iso. Hai unha caixa e dentro hai unha diversidade de cousas distintas. As cousas están relacionadas unhas coas outras, por así dicir, non están paradas. Non é unha cousa aquí, outra lá, non. Relacionanse unhas coas outras. Vas lendo un texto, máis adiante daste de conta que outro texto distinto, que é dun estilo distinto, fai unha referencia, refírese a outra que xa te sona de antes, e logo non falou desto, ou deste tema, ou deste personaxe, ou mesmo ves un conto que logo se continúa máis adiante. Ben, todo isto son mecanismos que o que fan é que sexan moitas cousas distintas, pero que estean actuando, relacionándose unhas con outras. Por que escribín un libro así? Bueno, habería que dicir tamén que tipo de fulano era eu. Hai 22 anos. E, se seguimos ao caso, no fondo, sempre somos a mesma persoa que éramos cando tiñamos 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, sempre éramos os mesmos. Din que as nosas células, as células do noso corpo, se renovan completamente cada 8 anos. De maneira que, vos, por exemplo, neste momento, ou estades xa a pique de ser unha segunda persoa, distinta completamente, desde o punto de vista celular, completamente distinto do que fostes, das persoas que fostes. Ou ben xa, se fixestes os 18, ou non, aí non saen as contas, 8, 16. Sí, entón xa sodes prácticamente que estades aquí, máis ou menos, xa sodes todos persoas, unha segunda persoa. Xa houve unha persoa que era como a vos e regeneraronse completamente as células, sodes outras células distintas, sodes un ser distinto. Sen embargo, o certo é que, aínda que cambie a pele, a célula, o que se fose unha máquina chamaríamos o hardware, non? O cacharro. O certo é que perdura o software. O software ven sendo o que na educación que nos daban de pequenos, aos que estudábamos o catecismo e todo iso chamábamos curas a alma. É algo debe de haber. Eu gusto de chamarlle alma, aínda que me fan caso as curas, pero gusto de seguirlle chamando alma. O certo é que temos un software e continuamos. Eu sempre digo que o vello ou a vella, con 80 anos, son igual que o meniño ou a meniña cando tiñan 8, 10, 11, 12 anos. De modo que eu teria que explicar que tipo de adolescente era eu, por exemplo, cando tiña 16, 17 anos. Cando eu tiña 16, 17 anos,
eu quería ser artista. Non quería ser exactamente pintor, digo escritor, mas ben quería ser pintor. Ou as dúas cousas. Andaba entre pintor e escritor. Eu sabía que quería botar fora cousas que o meu non era matemáticas, non se me daba ben, tampouco xogaba ben ao fútbol, sachar non sabía sachar, había moitas cousas que non sabía fazer. Outras sí, sabía despachar detrás do mostrador, tiña disposición para aprender oficios, fixera cousas, pero realmente o que a mí me iba máis eran cousas que me daban voltas na cabeza e podían ser de dúas maneiras, ou escribíndoas, contando palabras, contando cousas, ou dibujándolas, ou pintando. E finalmente acabei dedicándome á literatura, pero nunca deixei de lado o que era a pintura e as artes que chaman artes plásticas, pinturas, esculturas, esas cousas. E dentro diso eu quería ser un artista vanguardista. Que quere dicir iso? Pois un artista do século XX. No século XX foi un século, como sabedes, estudaste, supoño que en alguma asignatura, non sei onde se estuda, en arte ou en historia, en sociais, non? Pois as artes sufriron unha serie de cambios e, sobre todo, unha serie de crebaduras, romperon. Experimentouse por todos os lados. Os artistas empezaron a experimentar por todos os lados. Entón, eu quería ser, como é lógico a vosa idade, pois era rabudo, digamos, como artista. E quería facer unha arte pois rupturista, unha arte que non tivese límites, experimentar as cousas todas, ter liberdade, e facer unha arte experimental. De modo que de aí ven tamén que eu máis adiante, anos despois, acabase facendo libros que son libros experimentais. Libros como Polaroid, ou incluso outro libro anterior, ou libros como Tic-Tac. É dicir, son libros deliberadamente que xogan, que ensaian, que experimentan. Por iso digo eu que non é exactamente unha novela, non é exactamente un libro de contos, tampouco é un libro de poesía. Eu diría que é un libro poético. É dicir, son moitas narracións, moitas historias, é certo. Sin embargo, eu diría que é un libro poético no sentido de que cousa é poesía, que cousa é narración? Bueno, pois, narración sería algo máis cercano á prosa mesmo científica. Unha narración é que che conta unha historia que ti entendes perfectamente. Plum. Poden presumir a historia. Como é a historia? Fulanito ou fulanita saiu da casa, encontrou isto, pasoulle isto, e a continuación fixo desta maneira. Iso é unha narración. Poden resumir ben. Que acontece? Toda a literatura, pero sobre todo a poesía, é aberta. Podes interpretar de moitas maneiras. De maneira que, eu diría que este libro é un libro aberto, é un libro poético, por lo tanto, no que hai moito de suxerencia e hai moito en que cada un de vos lee cousas distintas. En Tic-Tac é un libro que fai que cada un lea cousas distintas, que cada un interprete cousas distintas. Por outro lado, tamén hai unha parte dos materiais, das cousas que aparecen no libro, que teñen unha raíz no mundo dos soños. O mundo dos soños, o mundo da noite, o mundo do irracional, o mundo das cousas que non teñen unha explicación coherente. E todo iso tamén é o mundo da poesía. De modo que eu diría que é un libro poético. E, de feito, cando vimos os traballos que fixestes, moitos de vos, precisamente reencontrei esas sementes poéticas que andan polo libro adiante. Cando algúns de vos fixestes eses vídeos tan bonitos, tan perfeitos, tan suxerentes, pois collestes unha oración, unhas frases, un cachiño daqui, un cachiño de alá, e sacado do medio dun conto, do medio dun texto, aquel cachiño colocado ali, a min sonábame como a poesía. Eu recoñecía aí poesía. De maneira que si confirmastesme co vosso traballo na impresión que eu teño de que máis que unha novela propiamente, máis que un libro de contos propiamente, é un libro no que se contan moitas cousas, mas é un libro poético. Así o entendo eu. De todos modos, é un libro violento tamén. É un libro moi masculino. Eu teño dito que é un libro moi masculino. Os homens, sabedes que na psiquiatría tradicional, sobre todo no pensamento do
fundador da psicoanálisis, se chamaba Sigmund Freud, como os supermercados Freud, os tempos de Pontevedra. Pois Sigmund Freud, pois, ele pensaba que o ser humano completo era o home, porque tiñamos a gaita e máis o resto das cousas que sabe de fora. E, en cambio, a cousa era que a muller non estaba completa, porque faltáballe o que temos os homens, que nos colgan os olhos pola parte de fora. Entón, esa era a idea que tiña Freud. Entón, o supermercado non. Entón, realmente eu creo o contrario. Eu creo que somos os homens os que nos faltan o que tedes as mulleres. De feito, tal como vai o mundo, tal como vai a ciencia, as mulleres acabarán podendo facer os fillos por libre. E xa non nos faremos falta os homens para facer fillos. É dicir, eu entendo que as mulleres sodes un ser humano máis completo do que somos nós, que somos os homens. No libro hai moito dos temores dos homens, hai moito das preocupacións e dos medos que temos os homens. O home, de alguma maneira, sempre hai un punto de desesperanza no home, porque os homens non podemos facer fillos. Podemos fazer fillos, axudar a unha muller a que faga fillos, pero vai a fazer dela. O fillo é dela, o fillo é da nai, sempre. Os homens poñemos unha semente, nese caso, e tal. Pero quero dicir que nos homens hai un punto de falta-nos o que ten a muller, que é a esperanza. A muller é a que crea a vida, a que leva a vida con ela, e máis a que crea a vida. Entón, nos homens sempre hai unha cousa que nos falta a nós. E hai un punto sempre de desesperanza no home. Eu creo que na religión, por exemplo, na religión cristiana, católica, a figura de Virxe María é moi importante, porque é unha figura conciliadora, é mediadora, é a que tempera, a que equilibra entre uns e os outros, e é a que permite que se concilien os contrarios. Cando se o pai e máis o fillo se levan mal, está a Virxe María polo medio, que está de algún modo conciliando. A figura feminina é fundamental na hora de solucionar o conflito e na hora de que haxa esperanza. Os homens, cando dous homens entran en conflito, o máis probable é que se les deixa un acabe matando o outro. É dicir, é o modo que temos de resolver as cousas, a través da violencia. É dicir, a nosa especie puxo en nós unha carga de violencia moi forte, de testosterona, unha carga moi forte, que fai de nós xente que o mesmo propagamos a vida que propagamos a morte. E isto é algo sobre o que teño reflexionado e sobre o que penso que teño escrito. Eu penso que a maior parte da literatura, da miña literatura, é moi masculina. Quen lê literatura sodes as mulleres, sobre todo. A xente que lle gusta ler. Eu sempre digo, cando escribo un libro de literatura pensando que van ler lectoras. E despois vou escribir outro libro explicando como funciona o manual de instruccións para que o lean os homens. Aos homens o que lle gusta sempre é ler os prospectos dos aparatos, para montar aparatos, para montar máquinas e aparatos. En cambio, que lle gusta ler literatura, sobre todo, maiormente, non sempre, son as mulleres. É dicir, a muller acepta xogar o xogo, entregarse ao xogo da literatura, do soño, de soñar, de vivir o que saiba ese soño que é unha narración, unha historia. En cambio, o home loita co libro. Eu sei que os homens, cando ler un home, se é unha muller que lee un libro meu, vai me dicir, gustou ou non me gustou, emocionou ou non me emocionou. En cambio, eu sei que un home vai me dicir, estaba ben armado ou estaba mal armado, ali fallaxe non sei que. É dicir, o home, eu sei que un home vai atacar, vai loitar comigo. En vez de vai buscar a luta, en vez de ser quen a xogar o xogo. O que quero dicir é que a maior parte dos escritores que triunfan son aqueles que lle cantan no oído as mulleres. Hai un dito latino, romano, que dicía: o home morre pola vista e a muller morre polo oído. E é certo. Os homens, probablemente, na nosa especie, pola historia da nosa especie, de seren cazadores, de ser depredadores, de desplazarse en lugares abertos, onde hai que buscar pezas para cazar ou recursos,
están afeitos a mirar ao longe, sempre controlando coa vista. Os homens somos escópicos, traballamos moito coa vista. En cambio, a muller, hai de todo, e todos temos de todo, pero, digamos, por resumir moito, a muller traballa na cercanía, máis na cercanía, en espazos máis cercanos, e é máis fácil chegarlle polo oído. Eu, por iso, teño observado, ás veces, de algúns poetas ou coñecidos, eu dicía, logo este home moito liga, e non é guapo, non é simpático, hasta non parece que se duche moito. Eu vexo que liga, que triunfa. É como é, pois, a través da palabra, sedúcese as mulleres. A literatura, en xeral, a que triunfa, é unha literatura que lle di palabras bonitas. Eu que eu escribo non hai palabras bonitas. O que eu escribo conscientemente, nese sentido, é unha literatura moi masculina, no sentido de que é moi conflictiva. É unha literatura que loita moito consigo mesma, co lector. Cando lestes este libro, estou seguro que non quedastes tranquilos. É un libro que perturba, é un libro que desconcerta. E así acontece con moitos dos libros que fixe. Son libros que che fan loitar con eles. Son libros exixentes, que te exixen, e que tens que discutir con eles. E vas non estar de acordo con cousas, vais a molestar a outras. É dicir, son libros de loita. Eu dou-me conta que a miña literatura, nese sentido, nunca puido ser, nem foi, nem será, para un público amplo de xente que lle guste ler historias de amor. As miñas, todo o que eu escribín son historias naquel, en xeral, sufrimento e conflicto. E a mí algún de vos está pensando, e logo porque non faz das outras que lle gusta máis a xente? Pois porque non me sai. Alguna vez, cando me dedicaba a eso, a miña xente, tiña má xente, primeiro tiña má xente en Madrid e logo outro en Barcelona. A miña xente en Madrid dicíame, Suso, a ti esta novela saíse moi ben, unha novela que tiña nunha colección juvenil, e funciona moi ben, estáse vendendo moi ben. Por que non faz máis deste? Entón eu dicía que non podo. Eu non podo traballar de dicir, vou facer como se fosen pezas, ou mesas, ou altavoces, todos dunha maneira, non sei facer así. Eu, cada libro é distinto do outro, en cada momento teño que facer o que me apetece. Non sei facer a mesma cousa, repetila, ou facer unhas cousas. Eu teño que facer o que me preste a mí, senón non me sale ben. Entón, cando quixen facer esa novela, que che gusta, que funcionou moi ben, e que se vendeu ben, era porque dixen, vou facer isto, a ver como me sale. Ensaiei, e funcionou, vale. Pero agora, se quero facer o mesmo, non, xa me aburro. De maneira que eu non sei traballar a literatura para agradar ao lector, nin para que a min me saia ben o negocio. Entón, cada libro meu é distinto do outro. Cando fixen o libro xa non quero facer o mesmo, non quero repetir, porque me aburro, que xa o sei facer. O bonito da literatura e da arte son os desafíos. Eu respeto moito o traballo dunha persoa que fai móveis de cociña e fai os mesmos móveis de cociña durante uns anos hasta que cambia a moda e logo fai outros. Pero eu faría para vivir, naturalmente, e intentaría facer o mellor posible, pero no campo da arte non se pode facer sempre a mesma cosa. O campo da arte é descubrimento, aposta, risco, ensayar cousas, a ver se son quen a facer isto, a ver se son quen a facer agora esta outra cousa. Eu, polo menos, así o vivín, e o resultado é unha serie de libros moi distintos uns dos outros, e todos eles, casi non hai ningún deles que sexa un libro así, bonito, lindo, e que lle guste a moita xente. Todos eles son libros, eu digo que os lectores dos meus libros son xente dura, son xente hai que ser un pouco valente, porque dan traballo. Bueno, a ver, falei moito, non sei se me quedaron cousas. A ver, si, quedaron cousas. Por exemplo, fotografías, algún dibuixo, cousas así. Iso ten relación co que vos dicía ao principio da experimentación e con esa formación miña de cando era mozo, de querer ser un artista vanguardista, rupturista, que experimenta, que ensaia cousas.
A miña idea era non unha novela, senón un libro, unha caixa de foguetes pa aquí, pa lá, pum, pam, pim, pam, que se moven, dinámica, e na que incluía, tiña cabida tamén a imaxe. Para mí a imaxe tamén é moi importante, valoro moito as artes da imaxe, desde a fotografía, ao vídeo, aos filmes, a pintura, a escultura, todo. Todo. A ver, yo tengo una pregunta que me hacían a mí que ahora no sé qué me tienes que hacer, que por qué tan dura, por qué a vida é tan dura, por que repites unha realidade tan dura? Sí, ben, como vos decía, os meus libros non son libros confortadores, conformadores, senón son libros perturbadores, é certo. E ten relación coa miña personalidade, coa miña propia personalidade, non é outra cousa. No fondo, mirade, no fondo, na vida, as nosas opinións políticas, sobre fútbol, sobre cociña, sobre a vida, sobre a familia, sobre os estudos, en realidade o que fan é expresar a nosa maneira de ser. É dicir, non pensamos, non temos opinións basadas nunha crítica racional. A mí, cando alguén me di, hai que ser traballadores, hai que traballar, hai que ser disciplinados, eso si mo di é porque esa persoa é desa maneira. E cando outra persoa me di, non, home, non, a vida é para vivila, hai que levarlo con calma, hai que ir virando, hai que non sei que, eso é porque esa persoa é un palanquín, se gusta traballar. É dicir, as nosas ideas, ao final, o que argumentamos para os demais, realmente expresamos a nós mesmos. Eu sou unha persoa, ese libro realmente, pois é unha radiografía, de algún modo, non completa, pero é como unha radiografía, ao mellor, da miña vida interior. Entón, por que é tan duro? Pois porque probablemente, indudablemente, sou unha persoa interiormente conflictiva. Que ocorre? Iso é malo ou bo? Para vivir é malo. Para a arte é bo. Para a arte é unha cousa boa. Porque a arte nace do conflicto. Se vos sabedes ser artistas de algún modo, ou ainda que non sexades artistas, a vosa creatividade, o que vos, a vosa chispa, o que vos vaiades a alimentar, a vosa enerxía creadora, ser un carpinteiro, ser un mariñeiro, ser un empresario, un electricista, alguén que se vai a mover na vida, montar unha vida de familia, no que sexa, a vosa enerxía estará na vosa rareza, na vosa originalidade. Todos somos iguais. Hai un secreto da vida, que é un secreto moi simple, e non nos lo explican nunca. E é que, no fondo, a todos nos acontecen as mesmas cousas. A vosa idade, e de nenos ainda máis, e ainda a vosa idade, cada un de vos, cada un de nós, pensa: eu son moi raro, faltame isto, pásame isto, os demais tal, eu en cambio tal. É dicir, somos conscientes das nosas eivas, das faltas, das debilidades, ou do que nos fai distintos. E iso pésanos, de algún modo, creanos unha gran inseguridade na nosa sociedade, creanos unha gran inseguridade. Que acontece? Pois que ti estás a pensar iso. A persoa que está ao teu lado, mas a que está ao outro lado, que ti pensas, este vai mellor que a min, este dase mellor matemáticas, este é mellor nos deportes, este é mellor nos que, estálle pasando o mesmo. De outro modo, pero tamén di, a min pásame isto, ou na miña casa pasa isto, ou a miña familia, ou na miña vida, ou a min. Todos temos fragilidades e debilidades. A verdade da vida é que todos temos cada un de nós unha vida particular, distinta dos demais, pero en todas elas vivímolas cunha sensación de estar sós, de ser raros. Todos somos raros. E ao mesmo tempo, o feito de que todos sexamos raros fai que todos sexamos iguais. Porque todos somos raros. Todos vivimos as mesmas conflictividades. Pero que ocorre? De onde está o que te fai a cada un de nós forte? No teu eu particular, na tua rareza particular. E no campo da arte, a creatividade, desde logo, sen dúbida, nace da túa subxetividade. Se ti pensas como todo o mundo, pois non vas ter nada original que dicir. O
que vas dicir é o que di todo o mundo, o que xa está dito, o que xa anda por aí. Que é o que fai que teñas algo distinto que dicir? Que cultives, que busques que cousa hai en ti que é o raro, o que che fai distinto. Iso é o que che fai valioso. E iso vai te facer valioso na hora de tomar decisións, de buscar camiño na vida, na hora de decir como me vou desempeñar eu para conseguir un traballo, para conseguir que o meu traballo saia ben, para ser bon no meu traballo, na miña profesión ou no meu estudio. E o meu xeito, bueno, pois, esa é a vosa forza. No meu caso, este libro é tan duro probablemente porque sou unha persoa internamente moi conflictiva. Entón, fui un conflictivo de algún modo sempre. Cando era rapaz, pois era crítico nos comportamentos autoritarios dos meus profesores. Eu viví nun mundo moi distinto do vosso. No meu mundo, eu agora que volvín ao ensino, chama-me a atención o mundo no mundo fanle de broma a un alumno así, e di, a nos caían os hostias por todos lados. A que te despistabas caía chunga. É dicir, nós pasábamos pola vida na miña infancia, había que estar atento que non se caese un. Podíamos ir pola rúa, podía vir un adulto, unha persoa calquera, estabas a xogar con balón, o que fose, a correr, o que fose, molestabas e arreaba chunga. Se era un guardia, arreaba chunga. E chegamos a casa e arreaba chunga. Entonces, era un mundo no que a violencia era o común, era a cultura dominante en todas as relacións da vida, e eu iso levei sempre mal, de tal modo que eu sempre fui incómodo. Eu enfrentei ao meu pai, eu enfrentei aos meus profesores posteriormente, e logo posteriormente enfrentei ás autoridades na época de Franco, de modo que sempre fui alguén incómodo. No campo da arte, iso é bo. Quere dicir que no campo da arte vai ser tamén transgresor, alguén que vai saltar as leis, vai desafiar as leis establecidas, e iso é bo no campo da arte. Vas buscar cousas, vas buscar unha liberdade, vas ensayar os camiños prohibidos. Na arte iso é necesario. Non contestei de todo porque o libro é tan duro, pero bueno, dei unhas cañas. Despois dese libro, tamén é certo, quedei un pouco aborrecido, farto. Dixen, despois deste libro non quero, necesito outra cousa. E de feito, mesmo pensei deixar de escribir, porque dixen, bueno, xa botei fora todo o que quería decir xa botei fora. E salvoume como escritor que despois dun libro como Tic Tac, tan desesperado, fun quen a razonar comigo mesmo, a darlle voltas, e a escribir un libro que me parecía un libro máis esperanzado, e que se chamou A Sombra Cazadora. A Sombra Cazadora é un libro no que é un libro para mí moi emotivo, e no que hai esperanza. Precisamente quixen facer, despois de Tic Tac, un libro tan desesperado, quixen buscar a esperanza. Entón, A Sombra Cazadora para mí foi un libro moi importante porque permitiume de novo volver a escribir cousas buscando esperanza. Tic Tac é un libro como se fose desesperado, que non ten saída. Todos os conflitos están abertos e non hai unha esperanza, non hai unha saída. Todo é problema, todo é conflictividade, todo é violencia interna. Despois diso, salvoume, que é certo, salvoume que tardei, pero estive a punto de deixar de escribir porque cheguei á conclusión de que xa o que quería escribir xa botara fora todo. Tería sido un escritor, se parase naquele momento, tería sido un escritor moi negativo o que tería deixado para os demais. O que máis me gustou? Ben, probablemente o último libro que se chama Sete Palabras. Sete Palabras é un libro no que o que fixen foi investigar unha historia da miña familia que non coñecía. É dicir, a literatura serve para moitas cousas, non?
tamén para coñecer cousas novas. Había unha parte da historia da miña familia que non sabía dela, que era a familia do meu pai. A miña nai é dunha aldea aí detrás, na Barbanza, na parte de atrás, en terras de Lousano, unha aldea que se chama Camboño. Non saberedes dela, pero é a aldea máis bonita do mundo. É a terra do meu pai, en cambio, é de máis longe. É na provincia de Zamora, o meu apelido xa vedes que é de Toro. Toro é unha cidade moi linda, certo? Que pertence á provincia de Zamora. En Toro foi onde Galiza perdeu a historia. Aí foi derrotada a nobreza galega por Isabel a Católica. Entón, todo o noroeste peninsular, desde aquela, sobre todo o reino da Galiza, quedou sometido e quedou prácticamente a súa clase dirixente, os nobles, os que dirixían naquele momento a sociedade, quedou decapitada ao noso país. A nosa sociedade, a desgracia de Galiza, quedou firma e tacha na batalla de Toro. Ali foi unha batalla onde se dirimiu a situación que vive hoxe aí no noso país. Se non tendes traballo, se perdemos as caixas de aforros, se a xente tivo que emigrar todo o século XX, se non hai expectativas nun país que é rico e, sin embargo, non hai expectativas de traballo, se Galiza está como está, isto ten unha orixe. As cousas non son teñen unha explicación, e ten unha orixe hai moito tempo. E houve un momento determinante que foi na batalla de Toro. Pero, bueno, o que importa é que dali veu un meu avó, e logo o meu pai era dunha terra na mesma provincia de Zamora. Este avó meu, que era moi pobre como ratos, foi de pastor traballar ali chamanlle pueblo, realmente é unha aldea grande, pero bueno, pensan que é un pueblo. Eu cando lle dixen esta aldea, eles ríen, unha aldea, é unha aldea grande, pero chamanlle pueblo. Entón foi dar ao pueblo do meu pai, que era outro sitio da provincia de Zamora que se chama Sallago. E fixados que parecenos que é un sitio longe, pero Sallago é Santiago. Ao final todo eran terras, todo o noroeste da península eran terras do mesmo espacio que era o reino do noroeste, o reino da Galiza. Entón o meu pai veu da lá, e eu non sabía da familia do meu pai moitas cousas, casi nada. Cando o meu pai xa estaba moi vello e perdera o sentido, perdera a memoria, foi cando eu comprendí que tiña que averiguar esa historia. Entón investiguei, fui alá, preguntei, andei polas portas, fui aos arquivos, os papéis vellos, e fui encontrando as pistas para saber quen era aquel home que me deu ese apelido de Toro, un apelido tan raro, o que levo cargando toda a miña vida. Non sabía quen era. Sabía o meu pai, pero non sabía quen fora que lle dera o apelido a ele. E así foi. Entón ese libro para min é o máis querido, porque aí descubrín algo da miña xente e de alguma maneira tamén descubrín tamén quen era ele. Porque mentras non sabemos de quen somos, non sabemos exactamente quen somos nós. Non sabemos de vez, de un modo completo, quen somos nós. E logo hai outro libro, Tic Tac foime moi celebrado pola crítica. Pero hai outro libro que lle quero moito máis, que foi o que me referín hai un momento, que se chama A Sombra Cazadora. E ese libro quero moito, que é un libro moi emotivo, en no que creo que conseguí xuntar dúas cousas, que é unha novela, unha historia que entretén, que prende pola trama, pero que ademais implica emocionalmente ao lector. É dicir, que cando ti estás lendo, meteste dentro, identificas cos personaxes e sofres e acompáñanos emotivamente ata o final. E cando chegas ao final, emocionas. Entón, ese libro, para min é o libro... O que acontece? Pois que, ás veces, ese libro, como está nunha colección juvenil, os críticos, os profesores, a xente que se dedica a esas cousas, pois di, non ten importancia. E a mellor non a ten, pero para min sí. Para min sí a ten. Para min o importante é conseguir un libro que funcione para o lector, que sexa, digamos, inteligente
e que sexa profundo emocionalmente. En ese caso, eu creo que conseguín as tres cousas. A mí me gustaría preguntar por outro, por Homes sen nome. Homes sen nome naceu primeiro para ser unha obra teatral. Eu tiña unha idea para unha obra teatral que era nun cuarto dun hospital, todos sabedes como un cuarto do hospital, pois un cuarto do hospital con dúas camas, dous leitos, e había ali dous homes. A idea que tiña eu era vou escribir unha obra teatral na que os actores, cando representen no escenario, van a estar deitados. Van a estar deitados os dous, en cada unha cama, falan dunha cama cada cama do lado. A miña idea era que nunha cama, eran dous vellos, e que nunha cama estivese un vello que fora, na época do ano 36, cando foi o golpe de Estado que comezou a Guerra Civil, que fora un asesino, un falanxista que asesinara a xente, e na cama do lado, un que fora do lado contrario, e alguén que se safou de milagro de ser fusilado, de ser paseado, de ser asesinado por o outro e a súa cuadrilla, pero que en cambio sí que lle mataran familiares ou amigos. Entón, que nunha cama do hospital os dous enfermos, no mesmo cuarto, coincidían que entón empezaban a falar unha cama con outra, como se fala no cuarto do hospital, e logo ti quen és, e logo a ti que che pasa, e logo tal, e pouco iban descubrindo, e logo ti és daqui, e logo tal, e tumba, e logo ti, e logo tal, e logo como te chamas, e logo ti estabas, e empezan a descubrir que foran esas persoas no pasado que tiñan esa relación. Entón era trasladar do ano 36, 37, 28, 29, os anos en que houve tantos asesinatos aquí, e houve xente asesinada e xente escapada, traer para a actualidade, agora xa vellos os dous, encontrarense de novo, a ver que acontecía. Que pasou? Pois que falara informalmente cunha xente do grupo de teatro de escribirlle a obra, pero logo vi que non tiñan interese, que xa tiñan outra programación, e dixen, non pasa nada, vou a escribir o mesmo, e vou lle dar forma de novela. Entón, empecé a traballar no tema e acabou de sair do Homes sen nome. Homes sen nome é unha novela que conta moito de como foi o século XX na miña cidade, Santiago, desde logo, pero na Galiza, en España e mesmo na Europa. O protagonista vai desde unha aldea galega, pasando por Santiago, pasa por Madrid, e vai chega coa División Azul ata Leningrado. É dicir, cando as tropas nazis, ou non sei se sabedes, pero houve como 20 ou 30.000 españoles que serviron voluntariamente nas tropas de Hitler. O régimen de Franco organizou unhas tropas de voluntarios, non todos eran exactamente voluntarios, pero xente voluntaria, que para apoiar as tropas de Hitler en Rusia. Entón, houve dúcias de miles de españoles que foron a Rusia a matar rusos, alá. E isto chamouse a División Azul. Bueno, pois o protagonista é alguén que chega a nosos días, pero que viviu cousas, episodios moi importantes da historia do século XX. O que acontece é que fixen dun protagonista non realista, fixen un protagonista, digamos, deformado. Era un home non unha especie de asasino en serio, un home máis que malo, moi malo, deliberadamente, unha especie de monstro. Quixen facer unha especie de monstro. E de feito, pois así tal. É un libro moi duro. Sí, pero o embrión está explicado, non? Non é nada. Sí, é certo, hai un personaxe na cama do lado, ao lado do vello, que é o protagonista, hai un personaxe que é Nano, e que ademais hai aspectos da vida de Nano, un personaxe de Tic Tac, da súa biografía, que quedan explicados en Homes sen nome. Sí. Xa non me acordaba, que pasa nos anos. Non é bueno, estaba en potencia. Quedaron aspectos da vida de Nano a veces, non? Da biografía de Nano, da súa vida familiar. Aí cerreimos, non? Pero xa non me acordaba disso.
que cando eu escribo un libro, eu, por exemplo, cando escribí ese libro, documenteime moito sobre como era a vida nos anos 30, e de feito documenteime moito sobre como era, mirei un periódico da época, busquei documentación, falei con xente maior para saber como era Santiago de Compostela no ano 31, no ano 29, no ano 33, no ano 35. Falei con moita xente, con xente vellos xa que viviron, ou familiares, e logo vi documentos, investiguei. Unha novela, hai novelas, hai algún tipo de novelas, sobre todo unha novela breve, que podes tirala toda da cabeza. Non necesitas documentación. Chégache coas cousas que ti sabes da vida, que aprendeches da vida. A vosa edade non se pode escribir novela. A vosa edade pode escribir poesía ou un conto. Para escribir novela, precisase ir chegando aos 30 anos e, ademais, ter coñecida a sociedade, ter coñecido a moitas persoas, non só de nenos, non só de mozos, de adolescentes, de mozos, sino xa de adultos, e ter coñecida a persoas de clases sociais e de situacións distintas. Un novelista ten que ter un coñecemento da sociedade, e para isto fan falta anos, experiencia de anos. Entón, hai novelas que podedes facer, unha novela breve, se a situades personaxes no mundo que vos resulta familiar, por exemplo, unha novela ambientada no mundo de Rianxo, con poucos personaxes, pois poder facer, xa digo, a unha certa altura da vida. Pero, normalmente, unha novela máis complexa pide documentación. Que é documentación? Porque se eu fago unha novela ambientada en Porto, en Lisboa, en Burgos, en Barcelona, en París, teño que me enterar, teño que saber como son as rúas de París, as rúas de Barcelona, como se chaman, como é a vida ali, como é a xente. Teño que documentar. Iso é o que fai un novelista. Hai unha parte do traballo do novelista que non só é a imaginación, senón tamén é informarse do que vas a falar. Dada a complexidade que ten TikTok para conseguir, como foi criticada? Dada a complexidade que ten TikTok, como foi criticada? Pois foi criticada con moito respeto. De feito, TikTok, uns anos despois deron a unha novela miña premiante, como se chama o Premio Nacional de Narrativa, que escolleron unha novela chamada 13 baladas como o libro do ano editado en España en todos os libros. E dixeron, dos libros editados este ano escollemos, non quere decir que fose o mellor, pero bueno, un xudí escolleu ese libro ese ano e dixeron, de todas as novelas que se editaron en España este ano, escollemos esta como a mellor do ano. Uns anos antes, como 10 anos antes, TikTok foi finalista nese xudí de críticos, estivo a punto de ser o libro do ano. De modo que foi tamén moi ben recibida pola gente. Sin embargo, non foi un éxito de ventas. Quen vende moitos libros é outro tipo de literatura. Pérez Reverte ou El Tiempo de Torturas ou cousas así. Sí, son outro tipo de libros que teñen a xente. Este non é un libro que entreteña. Son libros moi desconcertantes, é unha literatura minoritaria. Eu, de feito, mirade, un libro anterior, chamado Foladoio, eu escribino, pero dixen, eu isto agora non vai haber quen mo dice, porque é un libro tan raro que non vai haber quen mo queira facer el libro porque non o van vender. Afortunadamente dei un editor que era un pouco tolo, era tolo a todo, nada máis vos digo daquele editor meu, que cando eu chegaba a Vigo, chegaba ás 12 da mañá e non estaba, tiña que estar, quedara comigo, eu acudía a Vigo, chegaba ali, ás 12 ca miña furgoneta daquelas, e chegaba a editorial, ás 12 da mañá, e non está. E onde estaba o editor? Non está. A cabo dunha hora chegaba a 1 do mediodía, entraba a traballar, porque estaba de resaca do día anterior. E viña a traballar, e o que facía era, abría unha alacena que tiña no despacho, sacaba botella de whisky, puña o vaso ali, e empezaba a servirse whisky. Era un editor moi tolo, levaba a comer ao restaurante, eu bebía o cervexa, o viño, o agua, total, non tiña que traballar, e bueno, bebía whisky. É dicir, de modo que foi un editor que para o seu mal acabou mal de saúde, acabou novo, desgraciadamente acabouse a si mesmo, pero era un editor moi inteligente e afortunadamente moi libre, e se fose un señor máis ordenado, máis sensato, non me editaba ese libro, aquel outro libro, pero editou. Con TikTok, afortunadamente, para aquela
xa conseguín que se entusiasmasen máis, e os editores, sí. A miña editora era unha italiana que traballaba en Barcelona e díxome, o mellor piropo que me dixeron nunca, e díxome: se foses un escritor norteamericano por este libro, daríanse un Pulitzer, que é un maior premio que dan na novelística e na literatura norteamericana. Pero bueno, como non son un escritor norteamericano, son de Santiago, e escribo en galego, pois non o dan. Pero foi ben tratado.